Éxito de público e de organización na festa de exaltación do Mexillón de Rianxo, celebrada esta pasada fin de semana. A cita, que acadaba este ano a súa 10ª edición, conseguiu congregar a centos de veciños e visitantes que se desplazaron ata o campo de arriba para poder degustar as máis exquisitas variedades do molusco galego. Mexillóns ao vapor, a vinagreta en empanada, entre outras moitas receitas, fixeron as delicias de todos aqueles que acudiron a disfrutar desta tradicional festa gastronómica, que ten ademais un fin social, xa que toda a recadación vai destinada a financiar a tempada de todas as categorías do Club de Remo Rianxo. Soy de Braga, vine aquí a la fiesta do Mexillón y me gustó mucho, muy bonito, sí. Ben, as croquetas sobre todo están moi boas. La comida gallega, yo siempre traigo algún kilo de más cuando vuelvo, claro, todos los años. Son precios populares, nós o que tratamos é de que a xente que veña á festa pois que continue vindo. Bueno, e nos contentos, eles contentos, que é do que se trata. As máis de 3.000 racións de mexillón cociñadas en 8 receitas diferentes quedáronse curtas e de seguro que se máis houbera, máis se comían. Despois do éxito desta edición, a organización xa traballa de cara ao próximo ano, na que se pretenden superar estas cifras, aínda que visto o visto fácil non o van a ter.